Aí vai unha pregunta complicada. De que cor é o ceo? Xa sei que non semella moi complicada, pero quédate ao final, xa mirarás. Imagina un ceo, por exemplo, o da Coruña. Imagina que non é de noite e imagina que non está nubrado. Imagina. Ben, de que cor é o ceo? Azul, a ver, azul é azul, no, a ver, Sí, pero como de azul? Sí, quero dicir, é máis claro, máis escuro, máis intenso, menos intenso, como de azul é? Presentámosvos o cianómetro, un instrumento de finais do século XVIII pensado para determinar con exactitude a tonalidade de azul do ceo. Tratábase dun disco de madeira ou doutro material, que contaba con 52 segmentos numerados. Cada un deles estaba tinguidos cunha tonalidade de azul distinta, que iba dende o branco ata o negro. A idea era sinxela. Tomábase o cianómetro e colocábase en certa rexión do ceo. Buscábase o segmento que máis achegaba ao azul celeste e anotábase. A súa invención atribúese ao meteorólogo suízo Horace Benedict de Saussure en 1789. E para que quería este homiño saber cal era a tonalidade exacta do azul do ceo? Pois ben, el dérase de conta de que o azul cambiaba coa altitude. Canto máis alto, máis escuro. Isto é algo que se ides en avión se cadra podedes ver. E isto era interesante porque se cadra decía algo sobre a interacción da atmosfera e da luz dependendo da súa composición. Pensade que ata finais do século XIX non se sabía exactamente por que o ceo era azul. Por certo, se queredes un vídeo sobre iso, deixade en comentarios. O cianómetro, en verdade, non chegou a ter demasiado éxito. A verdade é que o tema non é que espertase moitísimo interese, a máis non era demasiado preciso. Aínda así, houbo filósofos naturais que fixeron medicións con el. O máis famoso de todos, Alexander von Humboldt, este home, que fixo observacións sistemáticas nas súas expedicións a Latinoamérica. O azul máis escuro que rexistrou foi no cumio do Chimborazo, no Ecuador. Por certo, sabedes de onde saiu von Humboldt na súa expedición a América? Da Coruña. E precisamente na Coruña, na sede do MUNCIT, tendes estes meses unha exposición fantástica sobre os seus instrumentos. Se queredes probar o cianómetro coas vosas propias mans, xa sabedes a onde tendes que ir. Se queredes saber máis sobre instrumentos científicos, dádelle a seguir. Física Cigor.